Ola, hoxemos falar dos hábitos saudables, esas cousas que facemos para cuidar do noso corpo e sentirnos ben cada día. Un bo hábito é alimentarse ben. Comer froitas, verduras e beber auga dalle ao noso corpo a enerxía que precisa para medrar forte e saudable. Outro hábito importante é asearse, lavar as mans e cepillar os dentes mantén o noso corpo limpo e protexido de xermes. Facer exercicio é divertido e saudable. Xogar ao aire libre, saltar e correr, axuda ao noso corpo a ser forte e áxil. Dormir ben é outro hábito saudable. Cando descansamos, o noso corpo recupera a enerxía para o día seguinte. Visitar a pediatra de vez en cando tamén é importante. A pediatra revisa a nosa saúde e axúdanos a estar sempre en forma. Con estes hábitos saudables estamos listos para vivir sans e fortes. ¿Qué otros hábitos saludables pensas que pueden ser importantes?